o vil metal poden traspasar fronteiras, poden ir a paraísos fiscais, poden estar seguros. As personas non. Mais de 15.000 seres humanos están a merced incluso de disparos. Por eso estamos aquí, por un acto de humanidade. ¡Humanidade para refugiadas! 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 Humanidade para refugiadas! Gústame ver ediles do Concello da Coruña en esta concentración. Gústame ver diputados tamén aquí. Gústame ver sindicalistas aquí. Gústame ver, sobre todo porque baixo os auspicios de Coruña contra a Guerra, estamos aquí. E está a Campa tamén aquí. E está o Foro Galego da Emigración aquí. E están representantes de tantos colectivos aquí. Sí, claro que sí. Porque a Coruña sempre foi cidade aperta. Coruña, sí, cidade de acogida. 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 Coruña, sí. cidade de acogida. E Galiza, sempre país que necesitou refugio, sempre na súa historia, o ADN de Galicia e a emigración son as dificultades. Ahora mesmo hai máis de 200.000 rapaces na emigración, rapaces, algúns que eu coñecín, que se reunían aquí conmigo, e eu con eles. Están na emigración. Galiza, sí, cidade de acogida. Galiza, sí, país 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 de acogida. humanidade para refugiadas. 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 Humanidade e solidariedade. Humanidade E solidariedade. Humanidade E solidariedade. Humanidade. E solidariedade. Bueno, en definitiva, nós temos o poder da solidariedade, pero hai institucións que sí teñen poder,
está o delegado dun goberno que penso que é un goberno progresista. Pois ten que demostrarlo cos feitos. E unha alcaldesa tamén que está rexindo esta cidade. Que mínimo que pedirle tamén á alcaldesa unha declaración institucional do noso Consello para que cambien as cousas polos refugiadas. Verdad que sí, que sería bon? Claro que sí. Que mínimo que institucións democráticas que votamos as cidadanas e os ciudadanos teñan creatividade para cambiar as cousas. Estas cousas de humanidade.